pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. De novo a transmitir desde o Monte da Zapateira a través do 103.4 de Quack FM. Ao meu lado, como sempre, o filólogo desta viaxe, o meu compañeiro Víctor Fernández. Que tal, Víctor? Tengo que cambiar eso de ao lado porque estamos un enfrente do outro. Non toma por culo. Sí, pero bueno, está ben. Moi boas a todos e a todas de novo. O que falou hasta ahora, como sabedes, é o biólogo desta viaxe, Iván Pensato. Hoxe volvemos a ter visita, desta volta, ademais dun xeito moi especial, porque, ainda que xa pasou o Día das Letras Gallegas, bueno, pues, con esta invitada volvemos a celebralo. E tanto, porque un día para celebrar a cultura gallega non é, ni moito menos, suficiente. Algo como que temos debe ser disfrutado todos os días e vivido a cada momento. Por eso, hoxe está connosco Icia Varela. Bueno, Icia, máis Lois. Lois non sei se falará moito, pero todo o que se anime, cuidado. Hasta ahora soltou bombas, bueno, filóloga, profesora de pandereta e baile. Trouxémola até aquí para falar das cantareiras, as verdadeiras testemunhas da historia e a cultura galega, e tamén o presente e futuro da mesma. Que nos tens que dicir, Icia? Digo un hola. Hola, Xa que tal? falou antes que ti, Lois, Sí. reventándonos. Eu estou flipando, Reventando o sistema do programa, gracias, Luis. pero está bien. Bueno, hai que dicir que Icía ten un libro sobre as mesmas cantareiras ás que se dedicaba ao Día das Letras Gallegas. Ademais, ela mesma é unha propia cantareira. Exacto. Xa vamos a repetilo porque para que quede claro, sobre todo. Además, vexo que trae a pandeireta, así que cuidado, que pode caer aquí. Si, de posavasos non creo que sea. Non creo. Bueno, hai moito que falar. Que che parece se empezamos canto antes? Pois imos aló. Bueno, a ver, como xa che dixemos, agora dixemos aos ointes, eu máis Iván non é que seamos uns expertos aquí nas cantareiras, así que vamos deixarche falar a ti na maior parte. O que sabemos nós é que se dedicou a 6 personas este ano, 3 eran dunha mesma locación, 2 de outra, e despois hai unha que está aí un pouquiño máis sola. Non sei que nos podes falar un pouquiño destas mulleres, así sucintamente, despois xa profundizaremos, pero así que nos podes dicir como avance no principio. Que eran 7, non 6. Xa empezamos fallando. Unexpected. Calma. Sí, bueno, nada, é que ademais o cambio de 6 homenaxeadas a 7 foi así case ao final da tempada antes de homenaxearse ese Día das Letras Galegas. Entón, 4 de Mens, unha de Muxía e 2 de Cerceda. Claro. Entón, eso, se sumei ben, dá 7, non? Pode ser, sí. Vale. Sí, no, está ben, está ben. Porque hoxe demostrei que as matemáticas non son o meu. É a partir de 2 cifras que non pasa. Pois sí. Problemiña este aí que nada, que eso pasa ya calquera Sí. día. Por que estas 7 e non outras? Por que non todas e estas 7 sí? Son preguntas que me fixeron moitas veces. Non sei se máis iba a despreguntar, pero Creo que É unha boa pregunta. é un momento sí, legítimo para explicar isto. Sí. Inda eu creo que estamos como esperando a resposta da Real Academia Gallega. Confirmo che, non se van a pronunciar sobre o respecto. Nunca, non? Nunca. Vale. Pero, porque sí. xa, cando falas con eles, dinche,
en certo modo estou de acordo. Eva Castiñeira marcou un fito importante na súa participación no ano 81 no Pabillón dos Deportes de Riazor, participando dúas pandeireteiras, porque non solamente participou ela, sino que súa irmá Engracia tamén, con un grupo folk como foi Milladoiro. Sí. Entendemos que Milladoiro pois, foi un grupo que marcou tendencia no folk galego nesas épocas, non? Entón, Eva Castiñeira marcou ese fito histórico como unha pandeireteira que subiu aos escenarios por primeira vez con un grupo folk. Entón, pois, é unha figura relevante na historia da música tradicional galega. As velliñas de Mens, que é como Sí. realmente se conocen estas vellas, estas pandeireteiras, marcaron un fito histórico adheríndose a unha agrupación folclórica como foi a agrupación folclórica A Turuxo, que as levou a viaxar pois, por todo o mundo. Co cal aí temos outro fito histórico. Unhas pandeireteiras que saíron de Mens, neste caso, a viaxar por todo o mundo, pois, cruzando o charco neses anos complicados para as mulleres que non eran tan Sí. fácil coller un avión sin o teu marido. Sí que non era tan fácil participar nun grupo musical, e menos como pandeireteira, supoño. Claro, e ademais cobrando. Porque ademais convertiron o seu hobby no seu traballo, non? E levaban cartiños. Entón, claro, ostras, é normal que os maridos non protestasen. Claro, Pero bueno, ese é outro tema. eso tamén. E despois, as casás, que son Rosa e Adolfina de Cerceda, pois representan pois a vida normal de unha pandeireteira ao uso en Galicia pois nesa época. Unhas pandeireteiras pobres, sen recursos, que usaban a pandeireta e o canto como método de diversión. Agora a juventud vai a pelícano, pois elas iban a apañar patacas e a tocar a pandeireta. sí. Non está nada mal. Bueno, sí, era un pouco o que se facía antes, era o método que tiñen de entreterse era cantar. Cantando e Sí. tocando a pandeireta. Entón, esa é a miña teoría, non sei se certa ou errada, de por que, a ver, a personificación ten que ser, non? Ou non, podía facer unha excepción. Pero penso que este ano marcou un top esta homenaxe e que subir este top vai ser imposible. Porque esta homenaxe creo que se estendiu por todas as persoas do territorio, mortas ou non mortas. Eu sentinme homenaxeada e penso que calquera muller pandeireteira pois tamén se sentiu homenaxeada. Co cal, houbo que personificala nestas 3 zonas, nestas 7 mulleres, porque, bueno, exemplifican varios fitos, pero perfectamente hai unha extensión na homenaxe. A ver, eu entendo que dixas que vai ser difícil superar porque normalmente é a unha persona concreta. Claro, Neste caso estamos homenajeando un estilo de vida casi. sí, Sí, ademais, creo que refírese a que a xente, o sea, as mulleres, non? Cantareiras ou o que sea de Galicia vense representadas Claro. tamén en parte, É que- vense personificadas. Claro, é iso que me refiero, que cando é a un autor ou autora, Claro, só ten un impacto Claro, topográfico e personal nunha persoa nun lugar concreto, que non? además está fallecido sempre, Sí. o autor. Entonces, pois Sí. tampouco se pode, quero dicir, as panderiteiras siguen vivas, non estas Sí, concretamente, as seguintes. pero as súas herederas sí. Sí. Entonces, pois claro, Eu creo que o impacto social foi tremendo, non é? Penso que se viu, a revolución que se viviu estes últimos meses nunca se vivira nunhas letras galegas, penso. a sí, ver, sí. además, é que xusto cando estaba vindo agora para Coruña, vin un cartel de unha empresa, non Sí, vou decir nin de no. que ni nada, pero poñía, sabes, Sí. utilizaba Pandeiriteiras. claro, utilizaba o tema de Cantareiras, cantareiras neste caso. para proyectar o seu xa sei produto. que é. Entonces, claro, quero dicir, eso é moi difícil facelo en outro ámbito. Non debería selo, Cas Aquí- letras gallegas costa máis, E digamos. aquí empezaba a miña crítica, xa que me dades o micrófono. Dale. Dalle, damos chupousiño que fai falta para ir cortando as hilos. Dalle aí. Non vos destes conta que pasou as letras é como que si estábamos no 100 agora estamos no 10. Sí, a nadie lle importa xa, non? Un pouco. Sí, verdade? Claro, pero eso é o Eso de, pasa eso de moitísimo. todos os anos, que é o Las modas.
a broma que se facía sempre de o tuit en gallego xusto o día das letras gallegas o E resto do despois, ano, olvídome, claro. nadie se acorda. Eu tiña Pasa o moitísimo... mismo, por exemplo, tamén co Día do Orgullo, por exemplo. Sí, sí. As empresas de repente cambian o seu logo e despois, si te he visto, Claro, bueno, agradezovos pois primeiramente a entrevista sobre as letras hoxe. Iso quere dicir pois que tedes un compromiso real coa nosa lingua, coa nosa cultura, coas nosas cantareiras, e non só celebramos o día 17, sino que celebramos pois si esta entrevista sai o 30 de maio do ano que ven, pois estamos celebrando. Isto é directo, perdona. Este programa é como revuelta, sabes? Sí. Pois si, hoxe é 30 de decembro, non? Sí, Por aí, máis ou este menos. programa Perdoade, non se vai Ode. chamar No. Gallegas ni nada, vai se chamar Cantareiras. Sempre fui Cantareiras, como se chama este programa. Sí, además xa teño preparada a imaxe. Bueno, Pasa. quero dicir que hoxe non é 17 de maio. No. No, En resumo, aí vai a miña crítica. No, pero eso tamén quería preguntarche sobre eso porque sí que é verdad que creo que vi un vídeo un TikTok ou algún sitio destes no que alguén dicía como que, por exemplo, que un traxe o traxe típico de Valle Gallego ou o que sea non debería ser unha cousa que te pos para subir a un palco e despois lo dejo e hago mi vida normal. creo que está... En castellano. Bueno, aí abrimos unha veda, non? Se a queres abrir, sí, se non. Nin o traxe nin a lingua, non? Eso me refiero. Canta xente hai que toca a pandeireta e orgullécese diso e baixa do escenario e fala en ruso. En castelán, sobre todo. Pero, sí, en ruso. Eu ainda non vin ningún, pero cuidado, pode haber... Bueno, si... Vale, pero mal. Eso eu mal. Sí. Ou Moi os que lle falan castellano ao fillo, porque así Tamén. é máis futuro. Tamén. Que me dirás ti? Que futuro hai en Madrid? Quer dicir, é como un pouco contradictorio, non? O sea, vas arriba a tocar unha peza aí de, pois eu que sei, de Santa Mariña, que estábamos falando antes. Aí, coa jarnacha de Camariñas, con ese torjo de Santa Mariña, non sei que, non sei cuánto, nin siquiera con seseo aconseada, porque hai moita xente que xa non a sabe. Pero moita xente sí que aprende cancións directamente con sesión congeada. Exacto, pero despois baixamos do escenario e xa non sentimos. Non creo que estas mulleres estivesen orgullosas de que houbese este tipo de situacións. Claro, porque aí podría, é dicir, orgullosas non estarían, eso seguro. Pero hasta que punto prefieres que se canten esas cancións e que despois falan castellano a Claro. que directamente non se Non canten fagan nada. Bueno, nin porque nada? sempre hai xente como a nós que estaremos aí para sustentar a realidade do asunto, non? No. Entón, aí salvámonos. Conste que a posta do traxe tradicional en sí tamén é algo impostado en certo modo, non? Porque elas non se vestían para Claro, cantar. elas iban con a mesma roupa que Sí, tiñan de traballar. de labranza ou do que fose, non. Sí, Claro que, Entón, iso tamén é algo que... unha puesta en escena. Sí, non? exacto. é que esa roupa de onde surge, digamos, porque, claro, o que acabas de dicir, esta xente non iba con este Non, tipo porque de- non había cartos. Claro. Entonces, de onde sacamos esta roupa? Lois, ti tamén podes falar, se queres. Non teño nada que decir. Vale. Creo O que- aporte de Lois. Creo que Icía vai máis por están como separando un estamento de dicir isto é algo, Sí, unha puesta en escena e Exacto. tal, e ya. En realidad, ele o que está dicindo é que antes as cancións e todo eso era, formaba parte da vida das exacto. persoas. Aí sí. está. Entendeches, Pero- moi ben. Pero hasta que punto eso se pode facer agora? Agora cambiamos, non? A sociedade mudou. Vale. Entón, agora xa non imos a apañar as patacas. Eu, polo menos, a veces vou a apañar as patacas da veciña, pero vos ides a apañar patacas? Non. Eu non, pero espero que po ano sí. Sí. Vale. Sí. Porque Claro que somos xente sortuda que vivimos na aldea, eu iba pero... ao Non monte. apañas patacas tampouco é Lois, creo. No, eu non apaño patacas. Fai anos. Antes sí, ahora xa non. Ves? Entón, Cando era joven, Elsa. Que tais Antes- tiempos, mo 14 anos. antes a xente facía vida comunitaria, tío, pa todo. Iban panillar. Vos non dicides panillar ou palillar? Palillar. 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 Eu sabía palillar. Panillar, dino en Muxía logo. Sí, además, Cuidado con eso. As mellores vistas de Muxía tan camariñas. Ao revés. Hostia, que Muxía ves o faro que te cagas. Non, corta. eu non quería meterme con Muxía hoxe, pero No, corta. Non, é que vale. teño colegas en Muxía e teño colegas en Camariñas e sempre lle fago a broma ao revés, entendes? É que a mí o que me encanta é o faro de Muxía, porque... No, Víctor. Vale. Bueno,
Para. Cos muxiáns tamén molan, os camariñás tamén. Sí, De feito, mandamos un saludo aquí a todos os Bueno, camariñás a que ver, conocemos, non? É que Sobre todo a nós. falar de Camariñas a falar de Muxía como un calquera outra ría gallega, quero somos dicir, amigos, hai claro, mescolanza Sí, absoluta. obviamente. Vamos a ver. Entonces, antes, cando as vellas iban palillar, pois seguramente estivesen palillando e cantando, non? Sí, sí. No, Agora, seguro. a juventud palilla ou xúntase pa palillar como se xuntaba antes. No. Además- Agora reunímonos ás casas pa ir a apañar as patacas e despois facer unha merenda foliada. No. É que É que creo que xa non se... O sea, A problema xa non digan que xa non nos xuntamos tanto. exacto. máis que tamén a maneira de xuntarse xa é para É outras diferente. cousas. Pa mirar o teléfono, o que- pa gravar TikToks. Máis que o traballo necesita de como un ritmo, non? Entón a música como que facilitaba ese ritmo. Era unha maneira de crear grupo, pero tamén de marcar un tempo para ir facendo o traballo. Entón agora, para que vas a marcar ese tempo cantando? Xa. Para scrollear en Instagram? Quero Mira, dicir, tes que escoitar o programa dos ICI, falamos desto. Escoiteinos todos. non te comprometas. Comprométome que fago moitos kilómetros de coche. Ai, Entón, vale, mudamos e agora, pois, oye, Víctor, oye, Iván, o sábado que ven facemos unha foliada, quedamos, pim, pois aí está, non? Xuntámonos uns de Camariñas, outros de Camelle e unha de Malpica ou do que sea. Así é como funciona o mundo tradicional agora mismo, non? Xa non é o de antes, pero existe outro lugar onde concentrarnos e onde tocar. Existen moitísimos Sí. lugares, non? faise de outra maneira, pero sí que se fai. Claro, Sí, sí. bueno, pero sigue existindo. A ver, ahora pues é un apartado máis lúdico, antes pues non era solo Non, lúdico. claro, era laboral lúdico. Claro. Entonces, a ver, o importante é que siga vivo. O quanto Correcto. ti consideras que se están dando os mimbres para que siga vivo? Para decir, o futuro de esto... Baixo o meu compromiso, sí. Eu creo que iso vai no compromiso individual de cada Claro. persoa e de cada docente. Pero ves que haxa en implicación? Sí. Eu sempre falo a nivel persoal no que eu vivo e no que eu transmito. Eu non vexo nada negativo no que eu vivo e no que eu fago. Ujú. É onde eu estou. Falo moito de eu, pero Sí, no, a ver. implico as asociacións onde eu traballo ou nos grupos onde eu me movo. Entón, eu non vexo nada negativo porque teño a sorte de estar en lugares onde todo o que pasa é positivo. Camariñas, música, tradición e lingua. Cerqueda, música, tradición e lingua. E podría, pois, Cerceda, Encrobas, música, tradición e lingua, sabes? Non vexo nada. Pero, por exemplo, outras compañeras que están en cidades, pois xa me falan de todo o contrario. Non? No sentido de que a xente non está tan implicada, quizás. Exacto. Que o ven como, bueno, pues poño o neno ou a nena en Claro, ayudo, e ya está. E bailan as tanxugueiros ou as fillas de Casandra. Ollo, está moi ben, non? Porque eu, por exemplo, na Coruña que dou clase de pandeireta no cole onde curro, bueno, pois mira, é unha forma de facer chegar a lingua Sí, ou as muñeiras Sí, sí. dunha forma máis fácil de poñerme eu a tocar a pandeireta porque é iso para a xente que está escoitando Bad Bunny, Zetangana e lo que sea, é máis Me fácil, cuesta. é máis audible, non? Sí, sí. Entón, bueno, No. pois É que, de feito, por exemplo, a fillada da miña parexa é super fan de Fillas de Casandra. Ela sempre estaba escoitando eso, Bad Bunny e todos estes, fala en castellano porque ela é da Coruña, e agora empeza a falar en gallego. E, bueno, foron as fillas a Camariñas aí En caixa. a é mostrar en verdade, é caixe. verdade. Sí. E foi unha locura, vamos, fui a xuntelas, firmáronlle, buah, eso foi... Claro, eso está ben porque, bueno, achegámonos a... Pero, bueno, eu son moi tradicional. E a mí gustame Queres apoiar aquí o tradicional, a raíz. tradicional. Sí, eu agora estou nesa onda, igual dentro duns anos non. Bueno, pero creo que non son excluyentes, ¿no? Que- No, no, para que- nada. que- Si a mí me molan as tanxoeiras e as fillas de Casandra, Sí, que sí. flipas, a miña tatarata, escoito a vamos, No, pero- moitas veces, pero mólame, Sí. porque penso que a día de hoxe, pois que hai moi pouca xente que aposte polo tradi 100%, que é o tradi, non sei, pero bueno, por recuperar esas cantijas, pois tal cual, pois máis as prendiu Estrella de Caridad, pois cantala así, sabes? A ver, tamén hai que pensar que ao mellor idealizamos un pouco o tradicional e eso supoño que tuvo unha evolución no tempo. Sí, Que nos perdémonos esa evolución, Totalmente. porque houve un corte. claro. Sí, Exactamente. Esa é outra das preguntas que eu quería facerche. Porque antes
claro, as cancións populares Mm. pasábanse dunha generación a outra. Sí, Pero hubo un momento que hubo un gap. O sea, eu sí. cando vin que dedicaban as letras gallegas ás cantareiras, eu inmediatamente pensei en miña nai e a miña tía, Mm. porque son as que eu escoitei cantar sempre cando se reunían e tal, eles empezaban a cantar, elas dúas. Pero en que momento, sabes? Cantos anos teñen esas mulleres? Miña nai ten 74 anos, e a miña tía debe ter 69, 70, por aí. Entonces, pero de miña nai a nós, iso xa non pasou en realidad. O sea, hai como un gap aí. Bueno, estou personificando, pero en Galicia en general tamén Nos pasou. anos Sí, 70 a música tradicional galega, como entendemos, pois as mulleres empezaron a deixar de cantar, exacto. non? O sea, antes dos 70, na década esa. Por que? Pois porque realmente elas non lle daban o valor que lle deberían dar, porque é como tiñano tan Algo mundano, ¿no? Algo sí, cotidiano. como levantarse pola mañán da cama era algo para elas. Deixouse de cantar porque cambiou a vida. Nos anos 70 pois xa empezamos a vivir pa Coruña, non? Pois moitísima xente, pois da quinta de túa nai, por exemplo. Entón, aquí na cidade xa era outro ritmo de vida. Sí, sí. E no piso non se pode cantar nin tocar a pandeireta. Claro. Entón aí empezou bueno, non digo que estes foran os únicos motivos, pero quedou como esa xeración partida. Mm. Entre outras persoas, pois tivo que vir Dorothea Schubert, unha musicóloga alemana, Sí, que eso tamén. Que- suíza, perdón, suíza. Pois a virnos como a abrir os ollos e decir, Concho, que tenes aquí e que estades facendo desaparecer? É que parece como que iba a dicirche, entraron cousas de fora, entón como comparación un pouco burda e tal, Mm. pero sabedes estas casas de pedra dos pueblos que reservaron todas? Sí. Porque a pedra A era miña. como estaba mal visto, porque viña de fora que Sí. tiña que estar reservado. Sí, a Pois, nosa. como que veu tamén música de fora e dixeron, no, que esta música tradicional xa non é o que debemos de facer. Entón, Eso, sí. ao mesmo tempo veu Dorothea e dixo, pero que estades facendo? É dicir, o mismo que fui o que trouxo de fora, o que parece como que non fixo ver a xente que non tiñan que facer algo, tamén fui o que lle dixo, ostras, aquí tedes Sí. algo. Eh, Vou facer un inciso antes de falar de Dorothea. A xente da Ajaransón, de Ozón, de Muxía, de Ajaransón, Sí. Eva é de Ajaransón, comentábanos, porque había unha señora que foi moi amiga de Eva e que vive a día de hoxe, ten 95 anos e ten unha memoria criminal, material, como Ostras. decimos aló. Entón, puidemos achegarnos a Eva Castiñeira sin tela viva. E decíanos que en Ajaransón as mulleres deixaron de tocar a pandeireta porque chegou Pazos de Merexo. Ah. Sabedes quen é? Pois non, ilústranos. Ah, A mí, polo menos, non me vale. pillastesme aí en Merexo, Sonamota. sí, sí, Pois pero- tedes que falar con un acordeonista que coñecedes. Ujú. Oi, no. Que sempre... Aquí, ahora vou a facer un quero. chamamento. A Fran e a Carlos. Vamos traer este programa como hai Dios. Os Hombre. dous xuntos, además. Intentámoslo, pero No, bueno, hai problemas. a Fran van coller pola coleta. No, Fran, ben. No, xa, Fran, o Claro. contas a calo despois de aquí. Ese é o problema que hai con Fran. Pois tendes que dicirlle, Fran, tócanos o vals de Merexo, xa veredes. Recibido. Ai, ainda buenísima, sacando co acordeón. Ai, Con a Juarrá sale de aquí. Pois é un acordeonista de Merexo, non? Ajá. Entón, que é máis ou menos da quinta, morreu fai poucos anos. Chegou a Gransón e claro, a xente pois viu esa música nova, bueno, un cambio de aires, un cambio de tal, Ujú. xa, en vez de chamar as pandereteiras para tocar, chamaba a Pazos. Bad Bunny de momento, non? Básicamente. Sí. A ver, pero A pedir é que como eu conto que ao final... Cambio de aires, a novedade sempre interesa. Siempre, Exacto. siempre. Entonces ao final, eso, tes que... Por eso che dixía antes que o tradicional ten que evolucionar tamén que- para poder... Sí, algo que quería dicir, obviamente, xa estamos evolucionando. Eu xa non canto con voz vellas, eu xa canto como sei cantar eu. Non sei, ojalá saber cantar como elas, pero non sei. Ujú. Canto como Dios me deixa, non? Bueno, Pero Pero iso é o rollo do arte de sempre. Que Exacto. nunca serían tan bo os meus maestros. Pero ao mellor os maestros, sabes, que había un meme que se retrotraía hasta as covas de Altamira, e dicía o das covas de Altamira despois de que serem un jarabato, buah, que genio son. E despois o resto iba dicindo,
nunca serían tan bo como tal, sabes? Cada un ten a súa esencia. Claro, cada un ten o seu Claro. arte e aporta. Ao final isto é historia viva e ti vas aportando Exacto. o teu tal. Evolucionamos, Que aí dicía, estamos. aquí xa vou meter, por sempre teño que meter un escritor, tal, Antonio Gala, cando dicía que todos somos unha tesela ínfima aí no tecido social, e ti Pois tens que sí. ver como tal, e aportar o que tes, e xa está. Exacto. Así é a maneira tamén de ser feliz. Pois así chegou Dorothe, aquí, Sí. sin querer, cunha beca. Pero que a min sorpréndeme, porque é eso, como que tuvo que vir alguén de fora a dicir, non sabedes o que estades perdendo aquí. Eso pasa moitas veces e ainda pasa hoxe en día. Sí, pasa moitísimo. Que isto como reflexión tamén. No momento que acabaron de petar as tanxugueiras, que voulle pagar unha patada á sociedade gallega en general, foi cando foi o Benidorm Fest. Sí. Eso é mal por nós, porque as tanxugueiras facían canción, facían música, Sí. é moi boa música xa de antes. Pero eu creo que o apuntou moi ben Icía, Claro. que é que temos tan... É como que o ves tan normal que xa non lle das valor. Exacto. Isto está aquí xa. Porque, bon, Sí, bueno, a ver, pero eu creo que o Benidorm Fest foi como unha mirada un pouco máis alá, non? Foi como unha oportunidade de visión un pouco máis alá do que Galicia, non? Totalmente. Pero quero decir, eso supuxo que en Galicia o petaron Sí, máis. sí, claro, Hasta claro. ese momento Porque eu creo que aí os gallegos xuntámonos, obviamente, para outras cousas non, pero bueno, sabes, como Bueno, ao final tamén é reivindicar a túa identidade. sí, pero hai que reivindicar a identidade días, todos sí. os días. A Boa ver. verdade. Non para deixar, quero dicir, bueno, que, ollo, eu fan das tanxugueiras desde o primeiro momento. Eu son fan desde o primeiro momento que- cando elas iban de foliada e as tres e a día de hoxe. Pero eso radica no rollo de tenche que gustar isto todos os días. Exacto. Non é este día do Benidorm Fest. Exacto. Todos os días. sí. Entón, Por eso- Doroté, Que que van- quero falar de Doroté, que non quero olvidarme dela, porque é unha mullerísima interesantísima, porque fixo un traballazo criminal que se entende como a Biblia do cancioneiro galego, porque non lo dou todo. Non sei se vos molan as partituras, pero eu que estudiei un pouco de música, se vou ao cancioneiro podo escoitar a voz das mulleres ou dos homes, porque tamén hai homes, podo ler as letras porque recolliu absolutamente todas as letras que eses señores e esas señoras lle cantaban. Ujú. O sea, poñías audicións e iba transcribindo absolutamente todo. E se non entendía, volvía onda eses Sí. homes ou Sí. mulleres. Pa que lle dixesen o que estaban dicindo? Que a min unha cousa que me racha moito desa muller é que iba un pouco a monte, porque Sí. ela non sabía... Nin falar gallego. Ela chegaba ao pueblo e dicía, quen pode aquí Sí. tal, a Pero- base de... Pero chegou nun momento brutal, porque ela atopou moitísimo. Si Sí. ti e máis eu imos hoxe por aí, non atopamos ningún 80 do que atopou ela. Porque ela estivo no momento exacto no que Galicia a precisaba. Sí, fui a memoria necesaria nese Sí. momento. Antes de que, porque é o que falábamos antes, non se pasou ás seguintes generacións, ela fixo nos chegar a tal. Exacto. Porque se ela non existise e non fixese ese traballo, eu non podería informarme o que me informo agora, porque eu xa non teño esas informantes primarios como si tuvo ela. Bueno, que tamén, cuidado, que a min o que me sorprendió foi, aparte do de Dorotea, como foron as de Mens, que fora Sí. como a A sección femenina. que diste, joder, o franquismo Sí. destapou isto Sí. así Sí. de Pero pura potra. a sección femenina chegou a Mens cunha intención e levou ca porta na cara. Sí, Porque iban a enseñarlle a tocar a pandeireta e a bailar. xa me dirás ti. Claro. Entón chegaron ali e dixeron, ostra, Vas a enseñar a mamá a facer fillos. exacto. Exacto. Foi así. Entón, claro, chegaron, sorprendéronse, no te jode, Sí. e aí pois dixeron estas señoras, estes señores, porque eran homes eran un grupo de homes e mulleres, teñen que partir a pana, e así foi, viñeron a Coruña, foron a Santiago, empezaron a ganar de todo. Por que? Porque estas señoras levaban a naturalidade, o enxebre, levaban o seu pouso, sabes? Non era todo perfección, brazos ben postos, pandeireta ben non sei que, a voz ben impostada. As señoras estas. Levaban o seu propio jarbo, non? Ah. Además que tocaban a pandereta polo que, Torjo, dicimos en Cerqueda. polo que dicía Árbol. no libro, tocaban dunha maneira moi extraña. Moi heavy. Pero- Extraña no, heavy. pero tamén é extraño refirme a que non era un modo peculiar, que non era moi estendido por aí. No, porque os da Costa da Morte temos un tocar moi Raro. no raro, no, bonito, bonito. Por que a xente toma raro como algo negativo? Sí. O raro é Raro é positivo. pouco común, é raro.
Claro. Non malo. Si És filólogo. An- an- anormal ou Os raro. biólogos sei o que é raro. Claro, a ver. Pero anormal ou raro tomado como Ti que aquilo que opinas, sobresale. Lois? Non opino. Lois está aquí, vamos. Bueno, pero non collí o móvil en ningún momento, creo. O A verdad que está interesante o Increíble generación Z, eh? Estás Sí. escuchando? Bueno, ten 14 anos. Sí. No, Xa non é que- generación Z. Sí que é. Que é? O último, non? O O penúltimo. último. Sí. O sea, que estamos na mesma generación, tía máis eu. Sí. Ostra, vaya. Xa pensei que eras ti, eh? Mira o que te digo. Ahora xa é generación T. Sí. De táctil. Non, Que sugerente. Bueno, o caso. non é unha sugerencia, é polas bueno. pantallas. Que estábamos falando? Que xa me Estábamos desfondei. falando de Raro, Dorotea. peculiar. Ah, sí. Sí. Sí, de que era unha forma peculiar das... Sí, porque non sei, eu noto nas mulleres da costa que Pero eso dá Que- máis valor. teña, pues, por suposto. Que é unha maneira, quero dicir, é como que creas ti o teu propio estilo. Sí, Ao final é, volvemos ao mismo, é unha evolución, aí sí que podemos ver unha evolución dentro do tradicional. Desmarcaronse do resto. sí, completamente. Pero que eran personas que eran sentimentos, sabes? Non eran postas ali porque teño que estar, non, é que estaban porque lle gustaba moitísimo, era o que levaban na sangre, sabes? É que ao final tamén o feito de que a música fora unha maneira de apartarse, bueno, non apartarse, de desconectar do Sí. cotidiano, Claro, dáballe moitísimo máis valor, moitísimo Claro. máis sentimiento ás cancións. que eu estou recordando aquí unha anécdota. A miña parexa ten unha abuela que ten demencia. E cando me conociu a min, eu dixenlle que era do Cruzeiro. A miña familia xa viña do Cruzeiro. Era, o primeiro que lle ven á mente foi as foliadas que se facían ali. E dixo, Claro. ali íbamos a escoitar as panderetas e íbamos a bailar. E todos quedamos como, ostras, mire tía onde lle fui a memoria, sabes? Eso dá unha pejada distinta. Claro, foi ao lugar onde disfrutaba ela cando era joven. Claro. É ese momento especial, era o que esperabas durante o mellor toda a semana. Ir ali a disfrutar. Exacto, porque seguramente estivese pois un mozo que lle gustaba, que non podía ver en toda a semana, con sorte, en 2 semanas, con Claro. mala sorte ou con un mes, e agora xa non nos pasa iso. Xa Ahora- temos o WhatsApp, o Instagram, non sei que, Ahora vémonos todos os daríanos días. unha ansiedade. Claro, pero eles non escribíanse cartas, inventaban coplas para tirarlles á persona que lle gustaba así. Así. Agora non facemos eso. Por No, facer coño. mesturanza total. Salió Ed Sheeran hai pouco que tives creo que foi Revuelta. La Revuelta que Sí. dixo que él ahora solo usa o correo electrónico. Exacto. Para lijar. No, que Ah, para Sheeran, me falta dejar. está casado, non? Sí, ten fillos, pero o caso é que non usa o móvil, non ten móvil, por así decir. si eso vino. Como Xusto que- me saltou hoxe. Claro, porque como que manda o correo entonces no que tarda, contestanlle ben e pensanse ben a resposta. Si é non era urgente, como- claro, que si é urgente que me Ya. van chamar. E se non Pero é entón ten teléfono. un iPad. Ah, e no iPad podes chamar. Sí, porque podes meter outra Si tes gente. así, Sí. Ves, a generación Z. Lois está aquí para salvar. Claro. Vale, Gracias, vale, Lois. pero entón non ten, non ten que eu WhatsApp non nin teño nada. iPad, que te non era. Ah, Ostra, a ti tes, él sabe. vendino. Pues nada. Para comprar outra pandeireta. Que por, Sí. No, vale, pois que por cierto, No, que eu ahora estou empezando a chamar a xente, en vez de mandar mensajes, chamo, sí, e que a xente pensa, que pasou? claro, Eu, claro, que se manda un nada, mensaje quero falar. e despois simplemente non vou a contestar o mensaje porque non me acordo de contestar. Entonces chamoche, resolvemos o problema ou o que sea, Sí. e pista. eso é moi millennial, non chamar, porque nos dá ansiedade. É que eu creo que antes eran moito máis felices do que somos agora. E tiñan moitísimo menos. Vos Tiña- que pensades? Tiñas que vir a outro programa. Programa número 2. Tiñas que vir a outro Escúchame. programa. Porque falamos deso exactamente, que antes pues, a sencillez, a mellor non había tantas cousas, pero que tiñas valorábalo. O resumen dese programa é que concluímos que antes era moito máis duro, pero era máis sencillo. Sí, Entonces, é máis real. Quizás sí, ese é outro tema, sí. quizás, Entón, estas mulleres eran maravillosas nese mundo. claro. Criticaban cantando, namoraban cantando, Era a súa maneira de expresarse. É que a min hai Se enamoraba. hai, hai un ano, cantando. hai algo menos dun ano, presentei un
presentei ali unha especie de coloquio, e había unha regueifeira que é bastante conocida. Ah, sí. Eu non, a mí non me avisaban de que iba a vir. E de repente E reventouche, non? tomou un repaso e dixo, Claro. que somanta me acaba. Pero que eu iba con todas as miñas boas intencións e dixame, bueno, vai a falar ela tamén. E eu iba a presentala e de repente dixo, que faz? Xa me presento eu. E de repente dou un repaso e dixo, me vou para casa chorando. Non estás preparado. Non se pode saber quen era. Tu filología non te Sí. preparou para eso. Sope. Creo que era Luke, sí. Ala. Claro. Pois eso é un torjo bergantiña. Vaya Tu tralla. filología non te preparou para eso, Víctor. No, É por que- suposto. É que vivas... Eu quixen sempre levar todos os meus estudos á literatura oral e foime bastante complicado, por non dicir imposible. A lingua oral, queres dizer. No, a literatura oral. Foi Foi moi complicado que ver. relacionar, bueno, certos temas. Eu entendo que tiña que estudar moitas outras cousas, non? E tivo no que facer. Oye, orgullosísima e encantadísima. É que Pero ver. bueno, tamén a literatura. Sí, pero o problema que ten é que perdura pouco. Bueno, ahora Bueno. as grabacións perdura. Perdura, pois mira ti, nunca se escribiu e temos literatura aínda oral. Hai moitas cancións que ni siquiera están escritas, Víctor. Eso Sí, é verdade. pero eso a tendencia é que se perda. É que sigue sendo No, literatura. eu non estou É outro dicindo- tipo de literatura. Claro, eu non estou dicindo que sea negativo. Solo digo que a hora de estudialo é máis complicado, Porque non tes os medios claro, como para... por falta de... Xa, pero eu podo escribir esa literatura e facer traballos lingüísticos Claro, ou xa do non que sería solo oral. Bueno, claro, pero eu estou falando de relacionar a literatura oral con calquera outra temática que poides estudar na carreira, non? Pero foime bastante complicado. Pero bueno, houbo persoas que me... Eso é o sistema educativo que xa falaremos nun programa. Sí, bueno, ao final, bueno, o día Que que moi fun complejo. presentar o libro á universidade dixen, xa podo morrer tranquila, isto era o que quería. Cosa que tú non hiciste. Para qué? Para que vamos presentar o meu libro aquí en filología? Vame mira, raro, todos adoran a Manolo Rivas. É o primer poema, Sitio, Víctor. Unha crítica feroz. Te van a dar los de Quack FM, son amigos de Manuel Rivas. Sí, é verdade. No, Pero eu mandolle, se hai algún profesor ou profesora, mandolle moitísimos saludos, que a quen? Os de filología? os que sean, sí, que estén escoitando Sí, isto. por supuesto. Sí, por supuestísimo, por supuestísimo. Sí, sí, Está aquí cerca. sí, sí. Puede No, que- había xente moi maja, hai que dicir. Moi maja. Moi maja. Pero Sí. tamén había xente moi Pero- cabrona, Acórdome de Cilla, por exemplo. Aplauso a Cilla, sempre. Sempre. Unha crack. Unha Sí, Si me escuitas, a mí Cilla. tamén. A Leticia. Leticia, que nada. Pois igual é da túa edad, entonces. Claro, aí estamos. A tu edad que é? Que és bello, non? Sí. Vai por aí o asunto. No, creo que para dar clases na uni é novo, non? Ah, non. 30... Sí, bueno, a ver, anos. Leticia será un pouco máis bella que ti, pero non, Depende do enchufe. non creo que che dase clase, era doume literatura medieval e así, bueno. Uf, medieval. Diversión. Sacaron a Cleofé. Sí, Libraste de Cleofé? sí. Non sabes da que te librastes. Un Leticia saludo a Cleofé, se nos maravillosa. está escoitando. Quack FM. Cleofé, bueno. 103.4. Cleofé vai por ti. Eh, Cleofé, sí, baixastes que- má nota do TFG, que o sabes. que nos estamos indo Lo sé. polas ramas, no? Dime. No, sí, eso, pero xa estaba previsto, eso, non te preocupes. Ah, perfecto. Dicía que era un bom momento, como Sí. falaste tamén das cantareiras míticas e tal, si tes algunha cancionciña que che guste delas ou algo que quixeras cantar, é un bom momento, porque como vamos pola mitad, máis ou menos, Bien. Apetéseche. Vale. Bien. O que pasa é que podes aquí pensarla, eh? vamos a ter problemas. Mientras ela pensa cal vai a tocar, Sí, nós pensamos como vamos a solucionar problemas logísticos ou de sonido aquí. sí, como Vais a escutar ben. Teño que comer o sí. micro e alonxar a pandeireta. No, pero se berras vais a escoitar, non te preocupes. Claro, podes te meter así. Sí, Sí. sí que se escoita, sí, sí. Eu creo que sí. E despois falaremos... Queda Isto vai en directo, así. Sí, en directo, en riguroso directo. Hoy sí, estamos a 31 de diciembre. 30, 30. 31 de diciembre de 2026, chavales, vamos allá. Que queredes? Unha canción de Mens, unha canción de Muxía ou unha canción de Muxía, Cerceda? no, Cago en tal, pero que tedes co de Muxía, Pero a ver, callo. hai que quero dicir, non nos levamos mal cos muxiáns, pero tampouco hai que pasarse. Pois agora era o momento de botar unha de Muxía. Voto que ti queiras. Sí, Xa que viñeches, Xa que son de Malpica, vou botar unha de Mens. pero ti
Como que de Malpica? Ti non eras de... De Cerquillo. Pillámoche no renuncio. Pillámoche no renuncio. Sí, a cagaste. Cando queira. Sí, pues, Venga, a ver. que eres ti? Ai que a vin, era de noite, non a conocí. Ai que a vin, Donde son esas mociñas que arrecenden Ourejo? Son do lugar e de mes da Xunta Casa do Crejo. Ai la la, ai la la, ai la la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la la la, ai la la, ai la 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 la. Viva Mese, viva Salo, terra onde me criei. Eu tamén digo que viva onde o amor estomei. Onde o amor estomei. Ai la la la, ai la la la. O pasar a ría de San Adrián, veu un paxariño, picoume na man, picoume na man, picoume no pé. Ai que paxariño, que paxaro é. Joder. Estáseme poñendo os pelos de punta. Coño. Dicir que estas mulleres, cando iban por aí, Xa, sí, sabes. Non levaban... pasa nada. Non, non pasou nada. Ves, está tan normalizado. Claro. Fluye. Sabe, cando ves que a gente en mínimo de talento non son uns desgraciados, como nos diste a justo, Bueno, no estemos nosos tal, Sí, oculto, moi oculto. No, estos non están tan ocultos. Levaban chourizo, queixo, rinchóns na mochila. Bien, bien. Por si acaso iban por aí, sabes, non lle interesaba a comida que había, pois elas, hai de comer por aí que non xa, e montaban o seu picnic, Boa idea. verdad? Sí. Que putas Eso, gente. eso pasou... Eso é o que tiñamos que facer agora. Eso, Leva la empanada da casa. Sí. E se non che gusta nada o que hai. eso porque vas, si vas a algún rollo de... Sibarita. Sí. Diste, merda, esto... O sushi este que non... Sacas un Ven chourizo con e... fame. Marcho con fame, exacto. A mí Pois elas- si poñen mariscos xa non como, por exemplo. E logo, Non lle non gusta. che gusta? No. Ala, va. Más para mí. Eu sempre digo. E cando che dá unha tapa, eu sempre digo, anca non a queira, escolle, que sempre hai que na coma. Eu fajo así po do lado. E nas bodas sempre digo, séntate do lado miña que levas máis marisco. Porque Claro. poñen a mesma cantidad. Que boa idea. Bueno, das Pois bodas sí. podes repetir o que queiras, pero sí. Pero bueno, ao Bueno, mellor hai- as bodas de últimamente no. pode che dar pau facelle así. As bodas de últimamente no, pero antes... Que sí. Churrasco. Ao forro. Churrasco. No como. Eso non é churrasco, xa falamos moitas veces. Bueno, Moi bien. retomando aquí, a mí o que me gustaría que falaras é un pouco outra vez deso que falas no presente, sabes? Sobre todo nas ciudades. Ti crees que a través das aulas podemos, de algún modo... Ti és profesor. No. Está bastante claro que no. E todos damos gracias de que non o sea, E creo. logo. A pregunta vai un pouco No. polo rollo de... Claro, a ver. Ti ves problemas hoxe en día, non? Eu, No sentido de que non que É a que- tradi, a Como, cultura tal como non chegas está... a xente máis nova? Claro. Entonces, si non. como? Como chegas a xente máis nova? Uf. Os nenos, aquí, sobre todo aquí na ciudad, porque, como dixestes, nos pueblos, pois máis ou menos sí que se pode manejar a situación, pero aquí na ciudad, porque ao final as masas poblacionales máis altas están aquí. Mm. Si queres ter un futuro, non. Mm. Adiós. Icía abandonado el grupo. Uf, é que está complicadísimo, porque hasta penso que ao 90% do profesorado en galego non fala en galego. Entón, claro, Boa reflexión, sí. Ma. como como vas facer creer aos nenos e nenas que deben usar a nosa lingua porque mola mogollón e porque non se pode perder se ti és a primeira persoa que incumple iso.
que tipo de amor temos polo noso para estalo rexeitando, non? Entón, non sei. É que, a verdad, non sei en que mundo vive a xente para deixarnos ir así. Quizás un pouco tamén pode ser, bueno, o camiño que estábamos falando, mezclar o moderno co Sí. antigo, facer Falaban de amistoso. que, bueno, pois hai xente que chega ás clases e ollo, non todo o mundo ten que tocar a pandeireta nin bailar, No, desde logo. Quero dicir, Eu desde logo que non vou tocar. A ver, eu non falaba tanto deso como simplemente pois, disfrutar de ir a unha foliada Eso. tranquilamente, aínda que non toques, aínda que non... sí tal. ou non, pero saber que existen, Tamén. que é outra maneira de sociabilizar, de pasalo ben, non sei, outro día conocí a unha persona que falaba en galego, que non era de Galicia. Eu, se non mo di, non me entero. Volvemos a Doroté. Que falamos antes dos profesores de filología, estaba David Clark, Yes. que era escocés, Sí, experto en literatura irlandesa, e falaba gallego. claro. E do Depor. Bueno, outra profe miña de inglés que agora Ilan chamase. Tamén. Sí, O sí. sea, oíala falar en gallego e flipabas, tío. Entón aí está como a mentalidade. Eu sempre lle dicía ás miñas amigas, es que me decían, Ici, es que tú sabes colocar los pronombres bien en su sitio. Cosa que Feijó, ¿no? Por ejemplo. Oh. Gracias. Lois, xa está. Justificastes o micro. Todo o programa era isto, vale? Xa está ben, xa. Non nos Elas- non nos tomes Quack FM outra vez, por favor. Que non? Que non nos intente tomar Quack FM. Feijó Fijo. intentou tumbar unha vez. Xa estiven atenta. Vale. E querían sacar 10 en inglés. E dixo eu, coño, si temos unha lingua aquí, tamén quereremos sacar un 10 na nosa lingua, non? Pilladesme por onde Sí, me sí. toque. Sí, no, que aquí además decías a veces que era máis complicado porque estaba gallego, entonces a selectividade era máis difícil. Había que quitalo, que era un cántico que polo menos sonaba durante Sí, bastante a tempo. ver, ese foi un argumento que usarían moitos de Sí, bueno, moitos que pretendían obviamente, non? controlarlos. Feijó tamén utilizou que tiña que ser 33, 33, 33. Non sei se te acordas que tiña que ser Como? 33. Repite. Sí, Sí, 33, 33. O alonsista, o Repites, escrito 33 e volvese loco. Pero cando en realidad é o contrario, o sea, Claro. o feito de ter unha segunda lengua, Pero é que acaba de dicir ela, que os profesores non falan gallego. xa, non. Claro, o sea, por exemplo, este mes de maio pasado, que botamos facendo kilómetros de colexio en colexio, non? Chegas a un cole do rural, donde, gracias a Dios, a cativada aínda fala en gallego. E de repente, a profesora fala en castellano. Xa. Ou o profesor. Pero Claro. é que non hai ningún tipo de exigencia para que sepa gallego, entonces. Pero eu tampouco son amiga das exigencias. Por exemplo, hai unha Pero profesora, demostrado que se non exiges, non vai facer. xa, pero eu, por exemplo, Porque o problema é que hubo moitos anos que se exigiu totalmente o contrario. xa, Entón xa estás en desventaxa. Ese é o problema. sí. Hai unha profesora que nas súas aulas obliga a falar en galego, senón non che responde. Non me refiero... Como as de o sea, inglés. Sí, pero Ou ir eu... ao baño. En inglés, por favor. Can I go to the toilet? Can I go to the toilet, please? Estoy cagando. Eu teño 10 cativas, non? No cole onde estou, non? E falolle en galego. Eu nunca lle dixen, tedes que falarme en galego. E Pero- sabedes o que fan? Intentar falar en gallego. Cando me veñen falar a min, non me falan en Pero castellano. eu non me refería aos alumnos. Referíamos profesores. Sí. Porque ti paganche por clases en gallego. Ah, Como sí. deberían pagarche. Porque ti sepas gallego. Eso é Sí. como de, por que siendo médico tengo que tener el CELGA 4? Pois porque che pode vir unha señora de 80 e pico anos e dixe, ai, fillo, dame aquí, non sei que, non sei canto. Donde E ti non tes nin estamos? puta idea que... Donde estamos? Claro, Da é que igual, ese é o donde concepto. estamos? Eu se teño que ir a outro lugar traballar, non teño que saber a lingua dese Pues- lugar, pois está. Argumento tumbado. Pois, aí me refiero. A exigencia sobre os profesores, pero se os profesores nadie vai dicir, Claro. fale gallego. Claro, pero eso implica que se considere por parte do resto do Estado que o gallego ten o mesmo nivel que o castellano, Ese é o problema. que non o teñen. Eles consideran que ainda existe. Inferior. Pero que No, non, é que hai o problema xente non que é tanto do pensa- Estado, o problema é que xa a propia Galicia non o considera. Xa,
Ese é o problema. Sí, xa. Pero por que eso? Porque se dou sobre o ferro quente todo seguido que isto que era un dialecto. Cando sabemos que non, nin de puta coña. É que, por exemplo, gracias a saber o gallego, no meu traballo, permitiume pois falar cos portugueses, moitísimo. Que Por exemplo? pois unha persona de Madrid Que- non pode. Oche dixo unha cousa. Dígame. Pareceme fatal cando vou a Portugal que lle falo en gallego E falanche en castelán. e me falan en castelán. Claro, porque Por que? E dixo, fálame en portugués. Ou Por en iso te- inglés, porque- eu non, en galego, Fálame en portugués. portugués. Non há Pero problema. explicoche o truco, que yo sé. Chachen, tens que falar. Sí, Como? o acento deles. Falas en gallego, pero co acento portugués. O sotaque. Sí, está bien, Está bon. está bon. Ah. Pois é así. Porque Pois- senón o que eles pensan é este é un español que non ten ni puta idea de falar portugués. Porque o sotaque é totalmente diferente. É a mesma gramática, pero con acento español, casi. Sí. Eso é o que pensan eles. Xa. Pero por eso. Pois eu penso que as mulleres estas fixaron que non se perdera a lingua. Por supuesto. Vamos, sí. Porque eu penso que se elas desapareceran e non cantasen, non se falaría nin a metade do que falamos. É que vale. Porque naquel momento, É que, ver, é que o tema do gallego que se perdiu foi sobre todo nas últimas décadas. Foi Sí. eu non son realmente consciente, e supoño que vos pasará a vos tamén, igual a ti non... Bueno, claro, eu tamén curro non cole da cidade, pero o 90% do meu entorno é galego falante e galego vivinte. Sí. Entón, claro, eu non son capaz de creer eses datos. Sí, pero sí que podes creer porque o resto no momento que falas con personas nos hospitales, por exemplo, moitas persoas falan en castelán. Claro, ti xa ves outra realidade que non vexo eu. Bueno, nas cidades, desde logo que sí. Pero aparte, nos pueblos tamén. extrañamente, se está ojo, hai bastantes máis persoas falando gallego nos hospitales, incluso facultativos e médicos, do que parece. Porque tamén si... Pero tens que intentalo. Primeiro tens que falar en gallego. Sí, exacto. Aí Pero se de está a primeiras cuestión. Que entra- falas en castelán, xa che falan en castelán. Sí. Pero se ti mantens a túa lingua, eu manteño sempre, atopaste... Grazas sorpresas. Exacto. No, pero aquí a historia que todos escuitouse mil veces e creo que é unha realidade soporífera que Dragon Ball fixo máis polo gallego que moitas outras cousas. Sí, Sona broma, pero sí, sí. é unha E sin realidade. chan. Entonces aquí, así, Aí está un pouco o rollo, non? aquí está o problema. Pero é que xa non hai debuxos en galego pero que, tampouco. creo que tampouco é a tele o medio Eso é actual. mentira. Sí que hai. Sí, Porque pasa que xa non se ve tanto tele. exacto. É que, ves, o chaval aquí apunta, ben, Gracias, a tele xa non é o medio Sí. que prima. Ahora, porque, o sino, como afillado, YouTube. falanlle gallego, os pais falanlle gallego, falanlle como falo eu. Mira, Pero ve YouTube, e todos os youtubers falan en castellano. Pero ahora hai moitísima xente que crea contido en galego. Pero que tipo de contido? Claro. e chega ese contido. Obviamente no, pero claro. Me refiero, chegalle aos nenos ese Os contido. cativos. Eso- Lois, que pensas? Que tipo de contido hai que subir para chegar aos... Estamos falando Minecraft. moitísimo de cantareiras, pero... Videoxogos, pero non é subilo ou non, é ter suerte de chegar ás persoas. Claro, que non é suerte, é un algoritmo moi claro, Sí, sí, sí. pero o algoritmo non prima que fajas Claro. vídeos en idiomas como gallego. Por exemplo, nosotros nos ve unha puta mierda de gente. Claro, a ver, é que ao final é unha situación moi compleja. Sí. Non podes facer un contenido en gallego de calidad porque tampouco vas a chegar a xente que che poda sustentar ese contenido. Entón, aquí xa quedan 4 minutos por lo que me di Iván, Sí. así que En serio? sí, Sí. pasa rapidísimo. A última cuestión que che quería tal é que si quizás ves nas redes sociales un pouco o futuro, O camiño, non? Obvio. porque É, quero dicir, é además, onde vivo eu ahora mismo. E Ademais- non me gusta nada, pero... ademais en este momento, porque dixestes ti antes que Dorothy chegou no momento preciso. Quizás Sí. ahora Castanxu, Mm. con fillas de Cassandra, ahora é cando temos que realmente Aproveitar. dar un bo golpe nas redes sociales. O sea, eu estou no vendo. Eu teño unha canle de TikTok e empecé subindo vídeos do meu gato. E despois do meu Cosa que gato. me parece bien. Bueno, eu subo vídeos da miña cadela, por Sí, exemplo. xa vin. Claro. Eh, gustame muchísimo. Pero un día, sin querer, subín un vídeo tocando a pandeireta. O sea, sin querer, o sea, Sí, de casualidade, así, Es en plan, va. sin pensalo. apetéseme, como dicides en camariñas. Ves, xa estamos traendo ao lado oscuro. No, é que
ves, unha cousa que me pasa é que cando von a Camariñas acabo falando camariñán, tío. Contagiándose dos Sí, camarillos. tío, despois marcho e falo o meu gallego, Claro, sabes? che cumaré. Con María. O caso, É o vídeo fíxose viral. Que é o xival. Para. E subín outro e seguiuse facendo viral. Claro, Aí, aí. E veu a TVG a gravar un Oh. programa. Oh, no. Sí, sí, sí. la policía. Pero Pandereta Talk chamase, Pandereta Pandereta Talk. Talk. What? Toc, Sí, toc. saio. Gracias Pero a toc. Que é? TikTok, Ah, Pandereta Talk. vale. Dios, non pillei. Un bello. E levei a miña nai como informante, non? Porque, bueno, foi quen me enseñou a tocar a pandeireta, a miña nai. Bueno, pois mira, oye, eu non contaba con eso, Pois sí. e foi así. Xa, Eu pero non me mola nada o tema de depender do teléfono para subir esta historia, facer non sei, non me gusta nada. además que é moi frustrante porque é o que diste, volviuse viral, pero Sí. tampouco sabes moi ben por qué. Claro. Non, pero é a realidade. Hoxe Sí. en día estamos 24/7 mirando TikTok, Instagram, Non miro, Facebook. non teño TikTok. pero Instagram sí, Sí, Sí. e pero, Facebook tamén. teño capado. Bueno, pero estás. Pues mira, temos que ir acabando porque nos ¿Cuánto queda un minuto. Pero bueno, eu Vale. tamén quedaría, es unha puta mierda das redes sociales, lo sabemos. Sí, Pero bueno, quedaríamos eu quero quedarme ca parte boa, que bueno, gracias ás redes sociales ti estás aquí hoxe. Sí. sí, bicho. E aquí hacemos cosas máis ou menos bonitas, así que bueno, vamos a quedarnos con Para eso. acabar, recordade, aquí hai un libro, que é Ah, sí. Cantareiras, que, Sí, onde podedes que ten pois, toda a historia. toda a historia de Eva Castiñeira, Adolfina Rosa Casas e as velliñas de Mens. Que además está super entretenido, que eu leíno como nunha tarde a media. Sí. Imos na cuarta edición xa, así que moitísimas gracias a toda a xente que compraste o libro. Gracias, Camariñáns, Compren el libro. por atenderme hoxe Eu e aquí he convidarme venido a a hablar de vir. libro. Bueno, muchas gracias. Gracias, Gracias. Teresiñas, a vos. Lois, muchas Lois. gracias. Non falastes moito, pero o que falastes ben. Vamos ter que repetir que non chegou agora nada, No, no te preocupes. Pois cando queiras, Aquí cada Joder, 15 joder. días en Quack FM, na 103.4, estrelados. Bueno, ha sido un placer. Chao. Vémonos. Chao. Es que vamos a dar la palabra en una entrevista, me ha sido muy